Sabes que soñamos expertos EDP. A miña xente está apaixonela, teño fe. Tómate un té ou tómalle un café. Escoita poesía insurxente que se desprende en conversas do cotiá. Sabidoría popular. Sodes faro, sodes inteligencia sen estudar. Sinto desprezo que por séculos está a pousar enriba de nós. Eu creo en vos, me cajo na tos perina. A música e a miña medicina neste clima gris de mentes grises resignadas que contaminan o humano do humano. Por eso creo en vos, humanistas da fe. Sodes esperanza revelándose, enchendo de sol a su ambiente. Eu creo en vos, eu creo en xente. Toma Xosé Reigosa, defensor da ría nosa. A ría non se vende, salvemos Monteferro. Non se vende, vende, salvemos Monteferro. E digo cho en verso ou en prosa, parte do meu povo está na foxa común. E na escola ocultaronnos a historia, a historia dos vencidos. E camiñamos en memoria e temos autofobia. E a historia oficial está orgullosa de que nos domesticou, pero eu digo que non, sodes fonte de vida. Mulleres rebeldes conquistando dereitos, mulleres, home e outros amores que estades cansas de padecer tantas e tantas dores. Tantas dores. Estades abaixo de pé, estamos abaixo de pé, estamos de pé, como é? Estades abaixo de pé. Sabes que soñamos expertos de pé. Estamos abaixo de pé. A miña xente está abaixo nela, teño fe. Estamos de pé. Estades abaixo de pé. Estamos abaixo de pé. Estamos de pé. Como a nai de Xoseta Río, pastora, muller, grande loitadora contra as mazmorras dun estado que tortura como na dictadura. E tanta xente anónima que nunca lle porán unha estatua, ninguna escultura. Para os que están aí arriba somos basura. Números, escoria, masa muda. Pero o ritmo e a poesía unha bomba que espoura na tua cara. Como pala perdida de Mara en ciudad de Guatemala. Tegucigalpa resiste como Managua, San Salvador. Hip hop, valle creador de mundos novos de color. Para xente que está sumergida na dor da miseria creada polo capital. Por eso rap rebelde está en todas partes, en Taiwán e Senegal. Este son é crudo e duro como preiros do metal. Esto vai rematar mal con bancos ardendo en cada capital. Soñamos expertos de pé como un mundo no que non nos mande ninguén. Que non sexamos nós como zapatistas elegidos, ocupados, recuperados aos latifundios autónomos. Como a toma de Illa Zapatera en Nicaragua, nunha embarcación rebordante de labregos sandinistas e máis Antón Iglesias de Noia. Supurando dignidade e loita, xente que fai falla e moita nesta cuarta guerra mundial. Como os monchos que no mundo foron, son e serán. Son desesperanza revelándose, enchendo de sol a su ambiente. Sabes que soñamos expertos de pé. A miña xente está abaixo nela, teño fe. Hago fe. Estamos abaixo de pé, estamos de pé, como é? Estades abaixo de